Estamos no CEI Manuel Córdoba Ullosa do Concello de Ponte Caldelas en Pontevedra. Dentro do noso proxecto sobre a migración queremos vos amosar a pegada que os emigrantes da nosa zona deixaron na vila e arredores. Comenzamos pola biografía de Manuel Córdoba Ullosa, que lle dá nome ao noso cole. Naceu en Lisboa en 1905. Con tan só un ano, tras a morte da súa nai, foi vivir a Caritel, a unha parroquia onde procedía a súa familia. Cursou os seus primeiros estudos en Ponte Caldelas e regresou a Lisboa con 8 anos. Converteuse nun grande empresario e chegou a posuir a quinta fortuna do mundo. Nunca esqueceu as súas orixes e sempre se sentiu orgulloso delas. Sempre en Galiza, de Castelao, era o seu libro de cabeceira, a súa Biblia, como el dicía. E por que foi considerado un filántropo? Porque durante toda a súa vida se preocupou por axudar os demais. Apoiou a familias galegas con dificultades económicas. Colaborou na construción dunha escola infantil en África. Financiou a restauración da igrexa de Caritel. Tamén axudou económicamente na construción do noso colexio hai xa máis de 50 anos. No século XIX, moitos galegos e galegas de todas as idades marcharon cara a América dende o porto de Vigo. Deixaban aquí familias, amizades e todo coñecido e querido. Ían á procura dunha vida mellor. Así nos contou Chano Piñeiro na súa longametraxe, Sempre Xonxa. Este extraordinario cineasta tiña un gran vínculo coa nosa vila, pois a súa familia era daqui, onde pasou moitos veráns. Está aquí soterrado xunto aos seus pais. Paseando pola vila atopamos a Rúa México e a Rúa Brasil. Xunto con Argentina, estes foron os principais países de destino da nosa veciñanza. E non esquezámola Rúa do Emigrante. Como homenaxe, no mes de xuño celébrase a Festa do Emigrante. Nesa xornada gózase do folclore destes países e degústase a súa gastronomía con produtos e receitas que viñeron para quedar. Algúns emigrantes conseguiron pequenas fortunas. Para mostrar o seu poder económico, Construíron o seu lugar de orixe Casas que mesturaban ambas as dúas culturas. son coñecidas como casas indianas. Hai 16 censadas. As súas principais características son fachadas coloridas, galerías con cristais de cores, decoradas con talla de madeira, simetría e proporcionalidade, Adornos con cenefas. portados de soleiros. A emigración marcou a vida da nosa vila. Moitas familias tiveron que despedirse das súas aldeas, do noso río Verdugo, da nosa ponte. Non vos lembra isto? Un poema de Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós montes, adiós legados pequeños, adiós risas de orgullo, nos dejan conoceremos, miña terra, terra onde me criei, ordiña que quero tanto, virgueriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento. A morriña acompañaba a emigración galega. Para botar fora a tristura, xuntábanse e falaban a súa lingua. E cantaban. A Virxe de Guadalupe cando vai pola ribeira. A Virxe de Na actualidade, a emigración descendeu e incrementou o número de emigrantes galegos retornados. Tal e como afirmaba Neira Vilas no seu relato América, vivir como merecemos na nosa terra, en Galiza. Ese debe ser o noso reto e o noso obxectivo. En Ponte Caldelas temos veciños e veciñas que retornaron, como a este avó do noso colexio que volveu acompañado da súa familia. Estaba triste e dixen, teño que marchar e marchei, e aquí estou na miña terriña. Esperamos que a través deste pequeno percorrido por Ponte Caldelas nos fagades unha idea da repercusión que tivo a emigración da nosa vila. cando vai pola ribeira, descalciña pola area, parece unha rianxeira.
ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen,